falo a vós os que estades na vosa casa. Pepe, Luisa, Jennifer, precisamos da vosa axuda. Porque tamén te das conta da importancia que ten o deporte para unha persoa de 10 anos e te das, eh, tamén te das conta da importancia que ten o adestrador ou a adestradora cando tes 10 anos. E todo isto de divulgación fago en galego sempre, sempre, sempre. Pareceme non únicamente... Eh, parece que unha obriga. Durante a miña infancia intentei de alguna forma transportar ese idioma que parecía íntimo, que parecía único do meu entorno, a fora. Se estes rapaces están facendo esta movida que soa ben, eu tamén sei facela, por que eu non provo? Tamén está o factor da naturalidade. O igual que eu nunca dixen que falar galego mola, eu tampouco dixen que eu son galego falante que me sinto cómoda falando galego. Eu penso que a lingua galega é o sistema operativo de Galicia.